que aprobar. Podemos, amigos, podemos. Por eso, que crean que Zapatero merece a aprobación o próximo 22 de maio tamén poden elegir entre o BNG ou o Partido Socialista. Votar o Partido Socialista e votar o BNG. E votar o BNG é votar a Rodríguez Zapatero como número 1 nas papeletas destes dous partidos. Ahora ben, como podemos elegir, tamén podemos cambiar unha política. Podemos cambiar un partido, podemos cambiar un programa, podemos cambiar unha candidatura e podemos cambiar a un alcalde e a unha alcaldesa. Se hai alguén que cree que é o momento de controlar o diñeiro de todos que son as contas públicas, eu lle pido que vote o Partido Popular. Se hai alguén que cree que é o momento de cambiar e ter gobernos unidos, e ter gobernos cun único candidato e cun único alcalde, eu lle pido que vote o Partido Popular. E se hai alguén que cree que debemos cambiar, que non podemos continuar pola senda do desemprego, do paro masivo, do déficit público e de todo a deber, eu tamén lle teño que pedir que vote o Partido Popular. Amigos, hai algúns durante esta campaña electoral que renegan do que son e outros que nos afirmamos no que somos. Hai algúns que durante estes últimos anos negaron a existencia da maior crise económica que recordamos. Son os mismos que agora ocultan as súas siglas e que renegan do líder que teñen durante os últimos 7 anos. Aqueles que durante anos gobernaron mediante un pacto, agora nos cartéis electorais e nos mítines renegan de ese pacto e do socio co que pactaron. Aqueles que teñen recortados os dereitos dos pensionistas, os dereitos dos empregados públicos, aqueles que subiron os impostos para comprar todo e a todos, nos chaman bellacos por decir que hai un recorte no estado do benestar. Cunha victoria clara do Partido Popular, amigos, se poden arranxar moitas cousas. Se pode arranxar incluso os problemas do bloque do Partido Socialista. Se pode arranxar os problemas do BNG para que se den conta que con unha victoria do Partido Popular hai que ser máis tolerantes. Non se pode impor a ideoloxía minoritaria á maioría. E se pode tamén arranxar os problemas do Partido Socialista Obreiro Español cunha victoria do Partido Popular. Porque así comprenderán que é necesario acelerar o cambio do liderazgo no Partido Socialista, que é necesario entender que os socialistas deben de mudar de posición absurda en Galicia e que tamén todos os socialistas deben de entender que os votos para o Partido Socialista non significa necesariamente que teñan que pactar cos nacionalistas para que non gobernen os partidos máis votados nas urnas. Tamén se pode decidir. A toda la familia de nuestro candidato de Culleredo, Antonio Cañas, que triste van a ver el partido juntos el próximo día 22. También llevará al Partido Popular al gobierno de Oleiros, presidente.